E quero agradecervos a todos o traballo que realizáchedes en esta campaña electoral. Quero agradecervos a todos os membros do partido, donde dende o primeiro ao último militante do Partido Socialista de Galicia dimos o millor de nós. Nos partimos o peito en un traballo intentando acadar de novo a confianza dos homes e mulleres deste país. Quero felicitar tamén en este momento, e creo que o fago en nombre de todos vós, os novos deputados e deputadas, aos novos senadores e senadora que acabamos de elixir e que van a ser unha magnífica, unha moi digna representación do socialismo galego nos próximos anos no Congreso e no Senado. Temos un magnífico grupo de homes e mulleres cunha gran experiencia política que vai a contribuir, sen dúbida, á labor, a preciosa labor de defender os intereses de Galicia con rigor e con efectividade. Permitideme tamén que faga en este momento un especial agarimo, un especial cariño aos dous compañeiros, ministros do Goberno de España que hoxe están con nós. O compañeiro Pepe Blanco, por a laboura que veu realizando ao longo deste tempo, e porque, sin dúbida, foi o autor, o responsable de escribir as millores páxinas que se poden facer entregándolle a este país o millor de si mesmo e o compromiso de unhas infraestructuras que, como vimos o Díaz Pepe, están trocando claramente a faciana de Galicia. Gracias, Pepe. Gracias, Pepe. E a herdanza que recibimos do Goberno, a herdanza que recibimos como ministro, quero que quede clara que non a vamos a dilapidar en ningún momento. Dende hoxe mesmo queremos exixirlle ao novo Goberno galego que as datas que con tanto rigor se exixían ao Goberno de Zapatero se manteñan e se consiga en ese mesmo horizonte esa infraestructura estratégica e clave para o noso país. Non perdonaremos ningún solo día, non perdonaremos ninguna sola decisión como a que acaba de tomar o Goberno galego, donde, desdecíndose de todo o que dixo na campaña, o primeiro que pediu o presidente da Xunta de Galicia é que se paren as licitacións do AVE a Galicia. Eu creo que unha traición desa dimensión non podemos deixala pasar. E do mesmo xeito que cando gobernamos fomos quen de tirar por as infraestructuras, temos que seguir facendo desde a oposición. Quero agradecerlle ao compañeiro, ao ministro de Xusticia, a Fran Caamaño, todo o seu esforzo e todo o seu traballo. Quero facelo porque representa magníficamente un compromiso con un modelo de facer política e dicirlle, Fran, sentímonos todos orgullosos do traballo que levas feito no Congreso de España. E permitideme, compañeros e compañeiras, que lle dedique tamén as verbas a todas as galegas e galegos que formaron parte deste goberno que remata, como Laura Seara, como todos os compañeiros que estuveron dando o millor de si mesmos en este proceso. Mirade, fomos ás eleccións cunha ilusión, preocupados pero cas ganas de conservar o goberno do Estado e conservalo para encarar unha crise económica dende unha perspectiva progresista e da esquerda. Baseamos toda a nosa campaña na confrontación das nosas ideas co Partido Popular. Centramos unha boa parte das nosas mensaxes en alertar aos cidadáns, en dicirlle que aquí xa sabíamos o que estaba pasando, en falarlle daquela axenda oculta, que en Galicia xa non era oculta, en falar de que eran mentiras e enganos, pero ao mesmo tempo temos que reconocer que non conseguimos que calara
ese mensaxe. Nos sabíamos perfectamente dende Galicia, e llo dixemos a todos, que o problema da sanidade, da educación, da dependencia, dos servicios sociales, non era a causa do frenazo da activación económica. E sabíamos claramente que por a sanidade e por a educación non iban a ser as culpables de que a nosa economía estuvese como estaba. O problema era unha ideoloxía clara neoliberal dun Partido Popular que aproveita unha crise para desmontar tantos anos de estado de benestar. O problema é que eles veían en ese modelo unha oportunidade de negocio. E o problema era que nós sabíamos e intentamos explicarlle a toda España que as políticas do Partido Popular, que levamos casi 3 anos vivindo en Galicia, non só se prexudica a educación, a sanidade e a dependencia, senón que se duplican as cifras do paro. En novembro non nos duplicamos, triplicámolas. O crecemento do desemprego en España foi do 1,6 e en Galicia do 4,7. Pero temos que analizar e temos que reconocer que os cidadáns, ante a grave situación financeira e económica que viron en España, fixeron a súa propia decisión. Os votos da dereita concentráronse no Partido Popular e os votos da esquerda quedaron na casa desanimados, resignados e cansados. Os socialistas, compañeiros e compañeiras, sin ningún tipo de contemplacións, sufrimos un tremendo revés electoral. Nos fixo perder o goberno, que era a nosa máxima aspiración, e, sobre todo, nos fixo perder a confianza de millóns de homes e mulleres. Perdimos votos, perdimos diputados, pero, sobre todo, compañeiros e compañeiras, perdimos a confianza de moita xente que nos apoiou e que nos foi axudando ata que non atopou máis razóns para seguirlo facendo. Toda esa xente, non olvidemos, sigue aí, donde estaba, agardando a que lle demos razóns para creer en nós, agardando para traballar nun gran proxecto común baseado na liberdade, na xusticia e na solidaridade. Amigos e amigas, toda esa xente sigue agardando que lle demostremos nós que as cousas non teñen por que ser como están sendo, que hai outro xeito de facer, outra maneira de facer estas cousas, millor, máis xusto, máis ético e máis honesto. Amigos e amigas, a gran maioría dos votos que perdimos non se foron para outra casa, se quedaron na súa casa. E aí siguen, pendientes só dunha cousa. Si somos capaces de xenerar a ilusión necesaria e se somos capaces de irlos a buscar con novos proxectos e con nosas ilusións. A análise rigurosa dos resultados electorales do 20N en Galicia nos coloca aos socialistas galegos na mesma tesitura na que se atopan o resto dos compañeiros e compañeiras en toda España. As eleccións xerais, e o temos que dicir, foron a culminación dun proceso de perda de confianza dos cidadáns en un goberno, en un partido que non nos vía como alternativa para afrontar a crise, reactivar a economía e crear emprego. O problema foi que tivemos que tomar medidas moi drásticas e as medidas que tomamos no goberno solaparon completamente, taparon completamente as tamén medidas drásticas que iban emprendendo outros gobernos autonómicos. Outros gobernos, como foi facendo o goberno conservador en Galicia. As medidas do goberno eran inevitables as nosas e evitaron que hoxe España este nunha situación como Grecia ou como Italia. Nos levaron a unha posición tamén de incomprensión e de rexeito general que non soubemos explicar ben e que non fomos quen de superar. Algo lle está pasando a todos os que gobernan. Desde que comezou esta crise, 21 gobernos mudaron en toda Europa e van a seguir cambiando, porque evidentemente o que está claro é que esta crise
se está levando por diante a moitos gobernos. Pero cal é a nosa situación electoral, compañeiros e compañeiras? Temos unha realidade por diante, complicada, pero non insuperable e non irreversible. Compañeiros e compañeiras, depende de nós. Depende de nós. Si somos capaces de asumir unha autocrítica profunda, unha autocrítica construtiva, e se somos capaces de entender que en este momento a xente que non nos votou e se foi á súa casa non apoiando o Partido Popular, pero caendo relativamente a nosa situación a cotas absolutamente tremendas, agora é cando están mirando se somos quen de renovarnos, apostar e revitalizar este modelo e este partido. A dereita vai a ter xa encima de sí toda a responsabilidade de goberno, en concellos, en diputacións, en autonomías e en España. En Galicia, concretamente, a Feijóo acabouselle a súa labor de tertuliano. Acabouse andar falando de todo e non tomar decisión de nada. En Galicia, a Feijóo acabáronselle as excusas. Agora el ten que asumir a súa responsabilidade e en vez de andar opinando por todos os medios de Madrid e de Galicia, agora é o momento en que exixe unha toma de decisións deste goberno. Compañeiros e compañeiras, o bichedes onte. Este goberno galego coloca a Galicia na peor situación que se recorda desde que hai democracia. No Parlamento galego reconoce o seu presidente o mércores pasado que Galicia está nunha situación crítica, que batimos o récord de parados da historia desde que hai rexistro, que crecemos 3,5 veces máis no desemprego que o resto de España. O reconoce. Reconoce que non lle pagamos ás farmacias. Reconoce que non lle pagamos ás empresas. Reconoce que non se lle está adjudicando obra pública a nadie. Reconoce todo, pero non reconoce unha cousa, que o presidente responsable de todo eso é Alberto Núñez Feijóo. Ele é o presidente de Galicia que coloca a situación en ese drama de unha lousa de 253.000 homes e mulleres parados en este país. E sabemos perfectamente que os ciudadanos, eses 230.000 ciudadanos da esquerda galega que se quedaron na súa casa sin apoiarnos, pero que non votaron ao Partido Popular, sabemos que eles esperan de nós unha alternativa política. Sabemos que eles, de nós, o único que lle interesa non son os nosos problemas, senón como resolvemos os seus problemas. E como resolvemos os seus problemas é como temos que falar en este Comité Nacional e como temos que dar un impulso de revitalización e claves para salir adiante. Os ciudadanos xa saben que hai dúas maneiras de enfocar. Saben que a dereita está utilizando esta crise como unha excusa para aplicar un modelo ideológico. Saben que eles, moi ben, saben que é máis rentable ter un modelo público que un modelo privado, pero eles van a un modelo claramente privatizador. Sabe que se non incrementamos os ingresos é imposible manteñer o constante dos nosos servicios sociales. Sabemos todos que van a aplicar un modelo neoliberal que ven desde Europa, que entra en España e que sufrimos en Galicia, que nós xa temos claro que xenera máis desemprego e menos prestacións sociais. Pero claro, os ciudadanos dicen, eso xa sabemos, pero a pregunta é, que me ofrecedes vos? Que me decides vos? E, compañeiros, entramos no que nos ocupa. Entramos en abrir hoxe un Comité Nacional na que este partido ten que ir a un Congreso federal e a un Congreso galego, como decíamos antes, a corazón aberto. Un Congreso federal que está convocado para a primeira semana de febreiro
na que é un lugar axeitado para falar de todo o que queremos falar. É o sitio. O sitio non é transmitirlle á sociedade as nosas cuitas. O sitio é falar, debatir e, sobre todo, o momento é clave para que todo o que teña algunha idea a poña encima da mesa e rompamos os tabús deste partido. Compañeiros e compañeiras, o mundo está cambiando a unha velocidade vertixinosa. Europa está vivindo unha situación donde a socialdemocracia está buscando desesperadamente un novo modelo. Todos os compañeiros de España, compañeiros e compañeiras, hoxe os cataláns, pero todos os compañeiros de España estánse facendo a mesma pregunta que nos estamos facendo nós. Que podemos facer polo noso país? Que podemos facer polo noso partido? Que podemos facer para sacar adiante ese drama de 5 millóns de homes e mulleres parados e ese outro drama silencioso de outros 5 millóns pensando que tamén eles poden ir ao paro? Ese drama de como vemos que se diluye como un terrón de azúcar o noso Estado social cando goberna a dereita, donde xa se están pechando hospitales, colexios, donde se están anulando nos compañeiros alcaldes que estades aquí, as prestacións sociales que damos dentro dos concellos, donde se ve claramente que todo o que construímos en 30 anos está peligrando. E a xente está preguntando que podemos facernos. A situación é dunha crudeza tremenda. A situación social é dramática, sobre todo para os cidadáns. Por iso que vos pido a vos, como secretario xeral, vos pido aos membros do Comité Nacional que nós temos que facer un Congreso Federal e un Congreso Galego pensando en Galicia e pensando nos cidadáns de Galicia. Temos que conseguir que a xente vexa que nós mesmos só temos unha preocupación, serlle útiles a este país. Que todo o que vamos a facer só ten un obxectivo. Non é ganar ou perder, non é ter máis delegados ou menos delegados. É poder salir á rúa, confrontar e xenerar ilusións de miles e miles de homes e mulleres de Galicia que non queren un goberno conservador, pero que non topan a confianza para presentar un proxecto novo que os ilusione. Mirade, cando abrimos un congreso, oigo algúns compañeiros dudar sobre o debate. O gran debate no Partido Socialista se chaman congresos. O gran debate é abrir as portas das nosas sedes. O gran debate é invitar a cada militante e a cada simpatizante. O gran debate é ter a humildade de en cada sede chamar aos axentes sociales das nosas vilas, das nosas cidades e preguntarlle como ves isto? Como nos ves? Que temos que facer? Que temos que facer para chegar e conseguir eso tan precioso en política? Que acertemos nos nosos congresos para que a xente levante a cabeza e volva a decir eso tan fermoso. Estes son os meus. Estes son os que quero eu. Estes son os que me ilusionan a min. E iso, compañeiros e compañeiras, non se fai falando mal dos nosos compañeiros. Iso non se fai dando problemas. Iso se fai dando solucións. Por iso que vos convoco a todos. En este Comité Federal, este Comité Nacional, vos convoco a todos a que fagamos un exercicio de responsabilidade. E ese exercicio de responsabilidade só ten que ter por obxectivo un obxectivo claro. Sufrimos un revés electoral? Sí. Temos que revisalo todo? Sí. Temos que facelo xuntos? Sí. Temos que invitar a todos? Sí. Temos que escoitar a todos? Sí. E temos que tomar decisións? Sí. Ese é o modelo como nós abordamos os temas. No Congreso Federal de Sevilla ten que ser o Congreso da reacción. Ten que ser o Congreso do rearme ideolóxico, do rearme político, da recarga do discurso. E ten que ser o Congreso do liderazgo
das ideas que nos unen fronte a intereses minoritarios que nos poden separar. Temos que conseguir que na celebración deste acto podamos irradiar e transmitirlle a todos aqueles os que lle gusta máis a nosa acción e os que lle gusta menos, temos que transmitirlle e irradiarlle que hai un punto e que empeza unha partida nova. Que esta partida só se pode construir cando nos sumamos todos. Que esta partida é lexítimo escoitar opinións de outra xente, pero que ao final temos que acadar un obxectivo único, amigos e amigas. Somos un partido de goberno. Non somos un partido minoritario. Nós por debaixo do 40% fallamos. Nós cando concurrimos a unhas eleccións e non gobernamos, fallamos. E non valen medias tintas, nin paños quentes. Non somos un partido para estar na oposición. Somos un partido para gobernar. E claramente, cando falamos de Galicia, eu quero pasar e dicir que non hai tempo que perder. Compañeros e compañeiras, este Comité Nacional vai abrir un proceso que todos tendes nas vosas carpetas, que vai abrir o proceso dun Congreso Galego do Partido Socialista de Galicia. E vamos a facelo en un ano, no ano 2012. Un ano donde hai un calendario absolutamente complexo. E donde temos que combinar dous grandes elementos. E non hai máis. Dous grandes elementos. O rearme ideolóxico, a revitalización do Partido Socialista, a búsqueda de novas fórmulas que nos permitan chegar a xente e que recupere a confianza en nós a través dun congreso, pero non olvidemos que 2012 en Galicia é un ano electoral. E temos dúbidas. Se van a facer en maio, ou en xuño, ou en outubro, que prácticamente dicen xa que non é un adiante técnico, e donde o teñen que facer que en marzo de 2013, en calquer caso falamos de 12 meses, compañeiros. Falamos de 12 meses para reorganizar a noso partido, para buscar os millores homes e mulleres e para armar un proxecto sólido que consiga que Galicia, os miles de homes e mulleres que nos apoian, máis os miles de homes e mulleres que se quedaron na casa esperando para darnos a súa confianza, digan, ese é o proxecto que quero eu. Vimos de aprobar na Executiva dúas cousas. A primeira, propoñervos ao Comité Nacional unha data para a celebración do Congreso. Consideramos que este Congreso ten que ser un Congreso propio, que non pode solaparse co Congreso Federal. Nós nos xugamos moito no Congreso Federal, moito, e temos que ir a ese Congreso con responsabilidade e con participación, porque, amigos e amigas, vedes todos, sabemos todos, que o que pasa en Madrid repercute directamente en Galicia. E cando baixa a marea en Madrid, baixa a marea no noso país. E temos que conseguir aportar, desde o socialismo galego, as nosas ideas, os nosos proxectos, para construir ese proxecto en España na que todos estemos cómodos, na que nos creamos e na que creen os ciudadanos. Pero en Galicia temos que ter un modelo propio. E o modelo propio de Galicia hai que facelo no Congreso Galego. Por iso que fixemos que unha vez que se celebra o Comité Federal, a primeira data donde todo se poda facer pensando xa en Galicia é a data do 9, 10 e 11 de marzo. Mediados de marzo, un momento na que celebraremos un congreso. Un congreso na que nós temos que apostar única e exclusivamente por sacar adiante un proxecto para Galicia e un proxecto para as galegas e as galegos. Temos que dicirlle a xente e convencela, compañeros e compañeras, de que as cousas non teñen por que ser como están sendo, de que hai outro xeito de facer a política, de que nós sabemos e queremos facer as cousas de outra maneira. Mirade, nos equivocaríamos rotundamente se esperamos solamente que falle a dereita. Vos lo digo, a dereita lle vai fallar aos ciudadanos. Claro que lle vai a fallar.
Claro que a dereita vai a comprobar en carne propia aos ciudadanos como vai a reducir as súas prestacións sociales, a sanidade, a educación, a dependencia, como van a reducir os sistemas de desemprego, como van a reducir moitas cousas. Sí, e van estar disgustados, pero que van a facer eses ciudadanos? Van a levantar a cabeza e van a preguntar quen vive enfrente, que hai enfrente. E ese é o Congreso Galego, compañeiros. Enfrente teñen que ver a un partido que debate, que non lle ten medo a falar de todo, que é capaz de poñer encima da mesa todas as cuestións, pero que cando remata ese Congreso sale á rúa dicindolle a xente: nós sabemos como resolver os problemas deste país. Os galegos e as galegas vamos ter unha ventaxa, compañeros e compañeiras. Vamos a chegar con 3 anos e moito ou 4 de que eles xa saben quen vai ser o goberno de Feijóo. Xa saben que todo era culpa do goberno socialista anterior ou culpa de Zapatero. Pero que a realidade é que, aparte de andar de tertuliano, non hai un solo colectivo galego que el conseguise resolver estes problemas. E a partir de aí é cando lle temos que dicir a xente que nós sí creemos en Galicia, que nós sí creemos na identidade do noso país, que nós sí creemos na nosa lingua, nas nosas responsabilidades, e que nós temos fórmulas para sacar adiante o drama deste país. O drama deste país, compañeros e compañeras, se chama desemprego, se chama reactivación económica, se chama sectores estratégicos, productivos, que caeron fulminantemente, se chama fracaso estrepitoso do sistema financiero galego, que hoxe leemos na prensa cifras que son francamente ridículas. Se trata de poñer en marcha políticas que consigan que a xente lle chegue o crédito, que teñamos un sistema financiero galego forte, de proxectos como o que lle fixemos neste último pleno ao presidente da Xunta, de dicirlle: non será xusto adicar o 1%, 120 millóns de euros, a xenerar 20.000 empregos para o ano que ven. Se o desemprego é o principal problema de Galicia, non será xusto que nós sexamos os primeiros en crer en eso e aportar recursos para eso. Mirade, eles solamente, os ciudadanos, están esperando por nós. Galicia non ten ningunha outra alternativa política que non sexa o Partido Socialista. Galicia non ten ningunha outra esperanza de que nós, máis que a de que nós, sexamos capaces de artellar un proxecto sólido, un proxecto integrador e un proxecto que mire para diante pensando en como dar alternativa a este país. A folla de ruta está clara, compañeiros. Cando nos hicimos a fecha, pensamos que era a mediados de marzo cando tiñamos que facer. Porque o noso sistema político dice que despois hai que facer congresos provinciales. Dice que despois hai que facer congresos locales. E nos podemos atopar, compañeiros, que mentras uns estamos estruturando o noso partido, estamos en plena campaña electoral. Por iso vos pido a todos concreción. Vos pido a todos que fagamos os deberes, que en estes 3 meses que nos quedan hasta chegar ao Congreso Galego aproveitemos cada día para encher as nosas sedes de opinións, de debates, de alternativas, de estrategia política, que colaboremos á búsqueda desa fórmula magistral que, sendo sencilla no seu enunciado, é tan complicada no seu desenvolvemento. Está claro que os ciudadanos van a ter que escoller en Galicia entre un modelo de solución da crisis social ou un modelo de solución da crisis neoliberal. Nós temos que ir a un modelo de solución da crisis donde reactivemos a nosa economía, donde creemos oportunidades de empleo, donde apoyemos e apostemos por os sectores emprendedores, por a innovación, por a internacionalización, por un novo sistema financiero. Pero cal é a diferencia? Que fagamos todo eso, compañeiros, blindando as nosas políticas sociales. Que fagamos todo eso garantizando unha sanidade como a que temos hoxe, unha educación como a que temos hoxe, unhas universidades nas que invirtamos, un modelo de desarrollo
respetuoso co noso territorio, co noso medio ambiente, pero sin olvidar nunca que a clave e o que hoxe atenaza a esta sociedade é o paro, a economía e o desemprego. Se hai que parar outras cousas, habrá que paralo todo. E o noso compromiso é blindar a política social e o resto destinalo claramente á reinversión económica, á activación económica e á xeneración de emprego. Un país non pode vivir claramente con un IGAPE paralizado, que no momento de maior necesidade económica non invirte nin o 30% do que presuposta e presuposta a mitad do que presupostaba fai 2 anos. Mirade, eu vos propoño a todos unha folla de ruta. Unha folla de ruta interna e unha folla de ruta externa. A folla de ruta interna é pedirvos a todos que as nosas sedes se abran de par en par. Que os militantes lle demos voz, opinión e participación. Pero non chega, compañeiros. Hai que invitar ás nosas sedes a xente que simpatiza con nós. E hai que invitar a aqueles que, sin ser militantes nem simpatizantes, son líderes de opinión nos nosos territorios e escoitalos. E con toda esa amalgama de opinións, ideas e proxectos, hai que construir unha alternativa. Hai que construir un partido que necesita unha cousa fundamental. A primeira, estar pensando sempre en Galicia. E a segunda, creer firmemente en Galicia e que temos que construir unha alternativa para eso. Mirade, eu levo 2 anos e 8 meses de secretario xeral. Asumín esta responsabilidade nun momento que vivín, como a todos vós, tremendas dificultades. En este tempo, teño que darvos as gracias porque fixemos 5 congresos. Compañeiros e compañeiras, 5 congresos. Un congreso galego e 4 congresos provinciales. E por as vosas decisións que apoiei e recibín sempre o voso apoio, conseguimos abrir un novo modelo de partido, donde 1000 compañeiras e compañeiros, 1000, ostentan responsabilidades nos comités provinciales e nas direccións provinciales. Dimos un cambio sustantivo. Fixemos unha conferencia política na que participamos 2000 compañeiros e compañeiras. Fixemos unha conferencia municipal na que participamos 1000 compañeiros e compañeiras. Sí, creamos unha escola de formación de dirixentes por a que pasaron máis de 1000 compañeiros. Sí, é necesario, pero non é suficiente. Temos que seguir afondando en este cambio e ahora toca volver a preguntarnos que máis temos que facer. E a quen lle temos que preguntar? Aos nosos principales, as células que compoñen a nosa estrutura, aos nosos militantes. E temos que facelo sin complexos, pero ao mesmo tempo falando e deixándolle falar a todos eles. Nós só temos un obxectivo, que é, a primeira, marcar un calendario que afonde no debate, pero que sepamos que fora non van esperar por nós. O Partido Popular non vai estar esperando que nós arreglemos o noso para convocar. O Partido Popular, e eu desde aquí lle teño que exixir a eles que teñen que cumplir o seu calendario, pero vai a facer o calendario que eles consideren oportuno, porque a eles importalle pouco facer unha cousa e dicir outra completamente. Temos que conformar unha dirección de partido que teña a responsabilidade de pilotar un proxecto que se vai a topar inmediatamente coa gran final política que son as eleccións autonómicas galegas. Temos que chegar aí armados ideolóxicamente, unidos políticamente, escoitando a todos e creando un proxecto no que teñen que caber todos. Teñen que caber todos, sobre todo, aqueles que manteñan a ilusión de gobernar este país. É fácil en este momento dar martillazos nas siglas do Partido Socialista. Eso pode facer calqueira. É difícil sacar adiante este partido para sacar adiante este país. Eu é o que vos convoco. Darlle oportunidade aos militantes, que aporten ideas, revitalizar as propostas e configurar unha estrategia dun novo momento político. Eu, por último, quero dicirvos que tamén temos que conseguir pasar canto antes ese revés electoral
e abrir espacios de oportunidade para que a xente vexa en nós o que necesita. Permitideme que repita esta saciedade unha cousa, que sei que vos a sabedes. Permitideme que repita que os ciudadanos que nos abandonaron non foron para outro partido mayoritariamente. Que os ciudadanos que nos abandonaron están na súa casa, esperando por nós. E que se ora fallamos, que fallamos somos nós. Non houve un cambio de miles nin de millóns de votos hacia o Partido Popular. Hai un cambio moi importante, pero que se quedan na casa. Este congreso ten que servir, compañeros e compañeiras, para sacar adiante un congreso que crea en Galicia e que pense en Galicia. Para sacar adiante un partido que lle dedique todos os seus esforzos a mellorar a vida dos ciudadanos. Temos que facelo dende a búsqueda de acordos, dende a búsqueda de consensos. O primeiro acordo que tuvemos que plantexar, e esta mañá o acabamos de facer e plantexámolo, é crear un modelo para concurrir en delegados, e adoptamos a decisión de facer o mesmo modelo que concurriu aos dous últimos congresos galegos e o mesmo modelo que concurriu ás 4 provinciales que constituímos nos congresos. Un modelo que significa consenso e equilibrio. Un modelo onde pode haber outras opinións que non significan nin consenso nin equilibrio. Por iso vos digo que a partir de agora solamente nos fai falta unha cousa: tomar unha decisión política que teña calendario, profundidade e que busque dar unha alternativa á xente que está esperando por nós. Eu síntome orgulloso do Partido Socialista de Galicia. Sei que estamos pasando mal, compañeros e compañeiras, pero seguimos sendo a gran esperanza deste país. Seguimos sendo máis de 1000 concelleiros, cerca de 1000 concelleiros, 980. Moitos alcaldes, moitos diputados. Seguimos sendo o partido que ten que plantar cara a esta dereita neoliberal que está levando adiante un ataque sistemático contra as políticas sociales e, sobre todo, está multiplicando o desemprego por 3 en Galicia. Eu quero pedirvos a todos un debate profundo, que marquemos tempos e, dende logo, agradecervos a todos a colaboración, o traballo e o esforzo con que sempre me sentín arroupado por todos vós. Eu sei que en momentos difíciles o fácil é salir correndo. En momentos que hai que estar aí e plantar cara e defender os ideales, o fácil é salir correndo. Eu vos pido a todos que solamente fagamos unha cousa, que donde vayamos correndo sexa as nosas sedes. Que donde vayamos correndo é a buscar opinións e conceptos. E non dudedes unha cousa: dependemos de nós mesmos. Somos un gran partido. Si vamos unidos, daremos unha alternativa política a este país e o único obxectivo que ten que unirnos a todos é ser como Galicia, representar a Galicia e, sobre todo, ser unha alternativa de goberno para volver gobernar o noso país. Moitas gracias a todos.